Boas, benvidos a un novo programa de Dicímoscho nós. No programa de hoxe, nomes de animais, Como cambiou o conto, traxes tradicionais galegos, partes máis importantes da gaita galega, nome de instrumentos tradicionais, así non se di, a inexistencia dos verbos compostos, e o emprego do B e do V. Dicímoscho nós. Nenos, nenas, vamos a comenzar hoxe o tema 4 naturais dicindo nomes de animais. Laia? Tejón, lechuza, Mariquita. Miña nai. Tejón en galego é teixugo e lechuza é curuxa. E tamén mariquita é xoaniña. codorniz, mariposa, lombriz. En galego, codorniz, dice paspallás, mariposa e bolboreta, lombriz, dice miñoca. Había una vez una nena que vivía en Nueva York. Siempre ia vestida de rojo, por iso a chamaban Caperucita Roja. Un día a súa prima, que vivía nun rascacielos, púxose moi enferma e Caperucita decidiu levarlle un menú do McDonald's nunha cestiña. Polo camiño atopouse un hombre lobo e lle preguntou: Como cambiou o conto? Este conto, ademais de ser unha locura, ten moitos castelanismos, empezando porque non se chama Caperucita Roja, senón que é Caperuchiña Vermella. Ademais, a filla dos nosos tíos é a nosa curmá. É un edificio moi alto, é un rañaceos, rascacielos en castelán. E o ser fantástico que se convirte en lobo coa lúa chea é o lomisome, non é un nome lobo. Dicímoscho nós! Oh, pero ti onde saiches tan guapo? Parece saído dun conto. Pois levo o texto tradicional galego, a que mola? Mola moitísimo, que levas exactamente? Levo boina, camisa branca e un chaleco. Que completo, hable para todo. Agora tócame a min. Eu tamén saquei as miñas mellores galas. Guau, que levas ti? Levo saia, camisa branca, un dente nos ombros e este pano na cabeza. Encántame. Eso de enruiva parece un abrigo. É o mantelo, para cubrirse do frío, e claro, para presumir tamén. Sabías que había traxes diferentes para cada cousa? E iso? Pois había un para traballar, outro para ir á misa e outro para as festas. Ala, e onde os compraban? De comprar nada. As avoas e as nais cosían todo puntada a puntada. Dicímoscho nós! ¿Sabes onde está Ala? No. Ola, rapaces, lembrades que hoxe ven o mestre de música? O esquecín? Pois hai que repasar as partes da gaita. As partes da gaita son o sobrete, o puntero... Non, dice punteiro. O roncó, o fol, o ronquillo e a ronqueta. Esas son as partes máis importantes. Lembrade que tamén temos que traer a pandereta. Non, dice pandeireta. Ademais, isto é un pandeiro. Es que son tan parecidos. E o tamboril. E lembrade que temos que pedir os pratos ao mestre. Vai ser moi divertido. Aí ven o mestre de música, preparadevos. Boas, rapaces. Bueno, xa vexo que estades preparando as partes da gaita, pero acaban de chegar os mestres que vos van a explicar o da Reconquistiña, o xe que veña. Ao xinasio todos, que non hai tempo. Vale. Dicímoscho nós! Onte comprei unha silla en Wallapop.
Gualá, pero non se di silla, dise cadeira, e comprar e mercar. O mércores se enfronta a Argentina con Colombia. Non é se enfronta, senón enfróntanse. Temos a excursión de fin de curso en xunio e as vacacións en xulio. Pero que dis? Os meses son suño e suyo. Que bonito é o galego cando se fala ben. ¡Dicimos chonos! Libros fora. 1, 2, 3, xa. A ver, Giovanni, dime o interpretecto do verbo barrer. Eu había barrido, ti habías barrido, el habí... Non, incorrecto. Dice, eu barrera, ti barreras, el barrera. Nos barreramos, sen acento. Vos barrerades, sen acento. Eles barreran. Moito mellor! Ola, rapaces, hoxe faremos un concurso de ortografía. Comecemos coa palabra abogado. Abogado. A, B, O, G, A, D, O. Abogado. Rebote, por que? Xa verás, home. Abogado. A, V, O, G, A, D, O. Abogado. Moi ben, algunhas palabras escríbense con B en castelán e en galego escríbense con V. Por exemplo, boda, boitre, esbelto. Moito mellor! ¡Dicimos